pasada semana o BNG presentaba unha interpelación ao ministro de Transporte en relación coas infraestructuras e os servizos ferroviarios no noso país, na Galiza. Eu facía fincapé no feito de que o meu país leva décadas sufrindo unha discriminación e investimentos, particularmente en infraestructuras e servizos de transporte, moi especialmente no ámbito do ferrocarril, que debe ser corrixido con urxencia, por xustiza e co obxectivo de mellorar a calidade de vida e benestar de todos os galegos e galegas. Consecuencia desa interpelación traemos hoxe aquí unha proposta de moción con 10 puntos que creo que son suficientemente amplos, mas tamén suficientemente claros como para que poidan ser apoiados por todas as forzas políticas. Con certeza, haberá máis cousas que se podan reclamar, que nos reclamamos todos os días, mas do que se trata é de que aquilo que é esencial para mellorar de maneira urxente o funcionamento do servizo ferroviario no noso país sexa tomado en consideración polo Goberno. A esta moción vimos que se presentaran emendas por parte de 3 forzas políticas. Sempre nos parece ben, mas non deixa de ser curiosa a orientación desas emendas. A de Vox é, basicamente, Galicia é unha región máis de España, pois sinto decepcionalos, señoras e señores da ultradereita. Galicia é unha nación con características propias e diferenciadas que fai que tamén precise políticas propias e diferenciadas. Iso sí, é unha nación sen soberanía política e, por tanto, é Madrid quen decide sobre moitos dos aspectos que continúan sendo fundamentais para o noso desenvolvemento e para o noso benestar, particularmente no que ten a ver con infraestructuras como esta de que estamos falando. A do Partido Socialista fundamentalmente baseanse en suprimir algúns puntos porque non queren asumir que é necesario dar eses pasos, que é necesario, por exemplo, para evitar unha injustiza, que se non temos servizo de cercanía no noso país e, en tanto, non o teñamos, que se aplique a tarifa bonificada de cercanías a aqueles traxectos de media distancia que poden ser equiparáveis quer por tempo de duración, quer por quilómetros que hai entre os puntos a comunicar. Ou recuperar todas aquelas frecuencias e servizos que foron suprimidos co pretexto da pandemia e a partir de aí, porque algúns foron posteriormente. Desde a pandemia foron suprimidos moitos servizos, frecuencias, paradas no noso país que nós entendemos que deben ser recuperadas, como de maneira clara e explícita eu sinalei aquí a pasada semana, a pesar de que algunhas, como a de Agudiña, Porta da Galiza, pois o ministro lle parece que non teñen excesiva importancia. E as do Partido Popular consisten en engadir 6 puntos máis. Créame, o Partido Popular, que eu a eses 6 puntos podería engadir 12 máis e non estaría dicindo nada que non fose absolutamente xusto. Pero non deixa de ser sorprendente, porque, claro, o PP non trae aquí nunca propostas que teñan por obxectivo mellorar o servizo de transporte na Galiza, nin o servizo ferroviario na Galiza. O PP utiliza as súas mocións, as súas PNLs, sempre no mesmo, sempre é a corrupción, a máis corrupción, a manipulación mediática, o control mediático, o control do aparello xudicial, sempre proxectando as súas propias miserias e comportamentos. Tanto que proxectan que outro día o señor Feixóo fixo unha declaración sobre a Radio e Televisión Española que, claro, se por un lapsus que non sería impensável nel, nin en calquera, muda TVE por TVG, pois estaría describindo perfectamente o que levan feito nos últimos 15 anos coa Televisión de Galicia, coa Radio Galega, convertelos nun aparello de propaganda ao servizo do Partido Popular. Pero é que hoxe mesmo o PP levou
unha moción sobre transporte ferroviario ao Senado. Nin unha soa referencia a Galiza. Aquí presenta unha emenda con 6 puntos máis, perfecto. Hoxe no Senado, nin unha soa referencia a Galicia. Iso sí, o primeiro punto é reprobar ao ministro Óscar Puente, que iso é o que máis nos vai axudar a que mellore o transporte ferroviario no noso país. Seguramente pensan que con un ministro ou ministra do Partido Popular como Ana Pastor, a da curva de Angrois, vai mellorar o transporte ferroviario no noso país. Como Ana Pastor, a que fixo boa parte da liña de AVE a Galicia con vía única que agora hai que desdobrar para evitar os problemas que iso representa. Non é precisamente o Partido Popular quen pode dar leccións de cumprir con Galiza, senón todo o contrario. Os seus gobernos foron os que máis prexudicaron o noso país en materia de infraestructuras ferroviarias. De calquera caso, eu xa adianto, non é xa unha cuestión de estar máis ou menos de acordo, que eu podo concordar con algunhas das propostas do Partido Popular. Porque queremos, porque é importante que haxa un apoio a esta moción, nos vamos pedir que sexa votada por puntos. Pero antes de sinalar de forma breve, porque case non me queda tempo, cales son eses puntos, quixera facer referencia a outra cuestión que non me parece tampouco menor, porque ao fin e ao cabo estamos falando de como se castiga un país que ten servizos de transporte inadecuados. Estamos a escasas horas de finalizar o prazo dado pola Unión Europea para que o Goberno do Estado presente recurso diante do Tribunal de Xustiza da Unión Europea ou non en relación coa prórroga ilegal da AP9. Pois ben, eu reclamo ao Goberno do Estado que non presente ese recurso e que deixe caer a concesión da AP9 para que a Autoestrada do Atlántico poida ser unha autoestrada libre de peaxe que poidamos utilizar todos os galegos e galegas. Porque non é xusto que teñamos que seguir pagando peaxes desde o ano 2013, que acababa a concesión prórroga do Partido Socialista, até agora prórroga do Partido Popular de 2023 até 2048. Se hoxe pagamos peaxes é culpa do Partido Popular. E non é lóxico que o PSOE recoñeza esa responsabilidade, pero pretenda que o sigamos a facer. Por tanto, renuncien a ese recurso e consigamos ter unha AP9 galega e libre de peaxes. En todo caso, fiquei sen tempo, o conxunto da moción está suficientemente claro e espero que efectivamente sexa votada maioritariamente a favor por esta Cámara. Moito obrigado.